persoas xa aprendemos a facer a escala de doado, vamos a ir apurándoa. Como vamos a ir collendo velocidade? Axudándonos da respiración. Se en unha respiración fago unha escala, o que hai que intentar é apurar a respiración e seguir facendo a mesma escala, non parar. Agora, ca mesma respiración, o fixen dúas veces. Mantendo un ritmo, como se subiríamos escaleiras, máis rápido, pero subindo escaleiras, hasta que logremos meter dúas veces, tres veces, catro veces en unha respiración, por exemplo. Simplemente divertirse, xa que sabemos unha escala. Xogar con ela. Se vos dades conta, hai moito traballo e pouca cousa. Moi pouquiña cousa. Veña, un pouquiño máis, e xa estamos.